Despois da parada obrigada pola pandemia, o CPI Mosteiro de Meis, xunto con outros dous colexios de Irlanda e Portugal, continuaron co programa botánico de selección e mellora participativa da Unión Europea. Este programa consiste en cultivar repolos en cada unha das zonas e logo cruzalos. Implicar o alumnado nun proxecto de investigación colectiva para tratar de mellorar un xénero de vexetais, as brasicas, os repolos, tendo a diversidade dos repolos que temos aquí, que hai en Irlanda e que temos tamén en Azores. Facer unha mestura entre eles e ver que sae de aí. Os escolares comparten as súas investigacións e viaxan a outros países para coñecer os seus traballos e as súas culturas. Os estudantes de Meis xa se desprazaron a Irlanda e a Portugal. A experiencia foi moi positiva. Non houve ningún tipo de problema, é todo o contrario. Tanto a implicación das familias e logo pois a acollida que tivemos en ambos países foi extraordinaria. Esta semana son os alumnos portugueses de Vilafranca do Campo os que visitan Meis. Ao igual que o CPI de Mosteiro, consideran a experiencia moi positiva. Todas estas atividades são importantes, estes projetos, para o enriquecimento a vários níveis, a nível cultural, a nível tradicional, a nível de desenvolvimento da língua inglesa. Engraçado que temos alunos já a tentar falar castelhano e galego, o que realmente foi espetacular e extremamente interessante. Tamén afirmaron quedar encantados con Meis e a comarca do Salnés polas súas similitudes coa súa vila. Porque também é uma região pequenina, também é uma região muito parecida a nível de natureza, muito parecida a Meis. Acabamos até por ter aqui uma ligação a nível de concellos. Os alumnos despedíanse este venres cunha festa organizada polo CPI de Mosteiro e o Concello de Meis. Dende o goberno local destacan estes intercambios para o enriquecemento cultural dos seus adolescentes. Moi importante primeiro porque, polo aprendizaxe que supón, non, para o noso alumnado, pero tamén, que non llo dixen, e que é moi importante o viaxar, o coñecer persoas. Seguramente estos nenos e estas nenas que tiveron relación ahora durante estes 15 días van a manter unha relación ao longo da súa vida, seguramente, e isto tamén enriquece moitísimo a formación da nosa rapazada, que é moi importante. No mes de xuño será o alumnado de Irlanda o que visite Meis. Ante o éxito do programa, o CPI de Mosteiro traballa para instaurar unha materia de botánica nos vindeiros cursos.